O picoteo lixeiro conformou o menú de reis da poboación do Barbanza que xa degustou da abondo nas celebracións de decembro. Logo das enxentes de noite boa e noite bella con pratos para todos os gustos echeos cheos de marisco, pescado ou carne. Bueno, este no, no Nadal máis de carne. E agora espero poñer peixe. Un pouco de todo, marisco, carne, pescado. Bueno, nós somos moi de aquelo. Agora toca a noite de Reis, que se presenta moi liseira gastronómicamente falando. As opcións que levar a boca o 5 de xaneiro son ben distintas de decembro. Que non me comen todos o mismo. Ese é o problema. Uns comen unha cousa, outros comen outra e volvo un metolo. Yo sola e sin nada. <laughs> yo, yo, en Reis ya non tengo invitados. <laughs> ya cumplí todo en, en Navidad e noche vieja e todo polo que as combinacións nesta ocasión poden ser pratos sin selos como ovos recheos, chipiróns ou secadra. Pisa, unha hamburguesa.